Quero asegurarlles que non é menor a satisfacción do presidente da Xunta o saber que Galicia é a primeira comunidade autónoma de España en establecementos turísticos con certificación de calidade. Sin dúbida, isto exixe moito esforzo, pero moito esforzo para chegar e tamén moito esforzo para manterse, porque a gran dificultad non é só ter este certificado. A gran dificultad é mantelo durante o tempo. Constatar que Galicia é a primeira comunidade autónoma de España, sendo España unha das principais potencias turísticas do mundo, é, sin dúbida, unha gran honra e un gran tesouro económico que temos que cuidar. Constatar que Galicia é a primeira comunidade autónoma de España en certificacións de calidade en balnearios, en hoteis rurais, en portos deportivos, ou en actividades de turismo activo é un gran recoñecemento á labour dos máis de 100.000 persoas que traballan no sector turístico, na labour dos profesionais, dos propietarios, dos empresarios que apostan por este sector.